Moi ben, pois bo día. Compráceme saudar en nome das 3 universidades públicas galegas a todas as persoas que hoxe estades aquí conectadas, tamén as nosas ponentes. Moitas gracias por acompañarnos. Persoalmente, como vicerrectora da Universidade da Coruña de Igualdade e Diversidade, é un pracer para min colaborar coas compañeiras da Universidade de Santiago e de Vigo para que estas xornadas teñan lugar. Así que, en primeiro lugar, voulle dar a palabra a Sonia Rodríguez Boente, que é a delegada de Igualdade do reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Escoitasme ben? Sí? Bueno, moitas gracias, Cristina. Comparto tamén esa alegría por poder cooperar e poder colaborar coas outras dúas universidades do sistema universitario galego en materia de igualdade. A verdade que se nota que traballamos ben xuntas, eso é unha maravilla. Voume a pasar ao castelán por deferencia ás nosas participantes que veñen de outras partes de España. Non vai a ser que vayan a la recíproca e nos den las ponencias en catalán y entonces yo tendría serios problemas para seguiros, con lo cual me voy a pasar al castellano. Bien, se trata de unas jornadas que ya tienen historia, que ya se han celebrado en ediciones anteriores. No estaba yo todavía al frente de la Oficina de Igualdad de la Universidad de Santiago, entré hace, escasamente 6 meses, pero me parece todo un acierto por la temática que se trata. Es una temática que nos tiene preocupados y preocupadas a todo el personal que de alguna u otra manera está relacionada con gente, estamos relacionados con gente joven. Aquí en Galicia, desde el punto de vista institucional, creo que esa preocupación se demuestra en la existencia de protocolos de actuación en los supuestos de sumisión química. Aquí la Xunta de Galicia ha actuado, digamos, con celeridad, aprobando un protocolo de actuación ante estos casos de sumisión química. Y el Ayuntamiento de Santiago, por lo que corresponde a la Universidad de Santiago de Compostela, el Ayuntamiento de Santiago también aprobó hace 2 años un protocolo de actuación en estos casos. ¿Qué pasa? Que las limitaciones con las que se encuentra la aplicación de ese protocolo es que exige la colaboración de los establecimientos hosteleros, de discotecas, de pubs, y contamos o tenemos que contar con la buena voluntad de que se adhieran a cumplir y a seguir las instrucciones y a seguir los consejos que se dan, que se ofrecen desde ese protocolo. Luego, contamos, eso sí, con unas fuerzas de seguridad que están también muy implicadas en el tema. Pero sí es cierto que como institución universitaria nos preocupa. ¿Por qué? Porque hay una población estudiantil que está en riesgo de sufrir algunas de estas conductas. En la Universidad de Santiago hay cerca de 24.000 estudiantes y que viven en Santiago de Compostela, fuera de, en muchos casos, en la mayor parte de los casos, de su hogar familiar. Hay en pisos de estudiantes, colegios mayores, residencias universitarias en las que, y estamos viendo que es fácil que se produzcan este tipo de conductas. Con lo cual, el acierto en la elección del tema me parece total. Y por mi parte, como la consigna es no enrollaros demasiado, en atención a Natalia, que se tiene que ir en breve, muchísimas gracias por haber aceptado la invitación a participar en las jornadas. Felicidades a la Universidad de La Coruña, que es la que ha llevado el grueso del trabajo y de trabajo de organización, de trabajo de difusión. Nosotros, Santiago y Vigo, hemos ido a la cola, hemos seguido sus instrucciones y lo han hecho muy bien, pero el éxito de la difusión se ve en el gran número de inscritos e inscritas, sobre todo inscritas en la jornada. Y sin más, paso la palabra otra vez a Cristina para que siga con la moderación. Muchas gracias. ¿No se te escucha?
Moitas gracias, Sonia. Pois, de seguido, damoslle tamén a palabra a Yolanda Rodríguez Castro, que é a directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo. Bo día a todos e todas. En primer lugar, quero, pois como a mi compañeira, render o agradecemento, en primer lugar, a presenza de todas as persoas que temos aí na xornada. Moitas gracias polo voso apoio e, desde logo, estender o agradecemento, como tamén dixo a miña compañeira Sonia, ao traballo das compañeras da Universidade de A Coruña por esta organización e, está claro que vai ser unhas xornadas moi interesantes. Estas terceiras xornadas representan este espacio de reflexión, de aprendizaxe, de acción ante unha realidade social que nós non podemos ignorar como universidades. A violencia sexual exercida contra as mulleres sabedes que representa un dos delitos máis generalizados e menos recoñecidos a nivel mundial. As violencias sexuais afectan a un 7% das mulleres e se tomamos os datos aquí a nivel de España, según os último informe fixárodos, no ano 2024 rexistráronse unha media de 14 denuncias diarias de violacións, é dicir, unha cada 2 horas, e 55 agresións sexuais sen penetración ao día, que isto é máis de 2 cada hora. Como vemos, os datos son moi significativos e moi preocupantes e a toda esta violencia sexual uniuse desde fai uns anos que se ven detectando a sumisión química. Por eso acadou esta gran relevancia social, sanitaria e tamén científica. De feito, aquí en España os últimos datos estimanse que unha de cada 3 agresións sexuais nos últimos 5 anos poderían ocorrer cando a víctima se atopaba xusto baixo o efecto de sustancias, vale? Que poden ser introducidas no corpo desa xoven, principalmente as mulleres, de forma voluntaria, a través do alcohol tamén de forma involuntaria. A verdade é que, se podechedes ver este cartel, contamos con expertas de diferentes ámbitos que nos van compartir os seus coñecementos, experiencias para axudarnos a comprender mellor e profundizar nestes novos fenómenos que se unen á agresión sexual a través da sumisión química. Como universidades, nós somos conscientes que temos que liderar unha transformación da nosa sociedade, pois promovendo como a través da educación igualitaria, prevención e, sobre todo, creación de espazos seguros e libres de violencias para todas as persoas. Nada, moitas gracias por a organización novamente e espero que disfrutedes destas xornadas. Só me resta unirme ás palabras das miñas compañeiras da Universidade de Santiago e a Universidade de Vigo. Creemos todas que son unhas xornadas totalmente necesarias para seguir sensibilizando e, ademais, é a terceira. Poderían as persoas que están asistindo hoxe a esta xornada tamén consultar os vídeos das xornadas anteriores, porque cada ano traemos profesionais diferentes que fan un relato desde un ámbito de coñecemento distinto, porque as violencias sexuais nos afectan desde distintos puntos de vista. Polo tanto, nos parece sempre nestas xornadas moi importante contar con profesionais que abordan esta temática desde diferentes lugares. Así que só me resta agradecer a Xunta de Galicia e o Ministerio de Igualdade que nos subvenciona a través do Pacto de Estado e fai posible que hoxe teñamos estas xornadas aquí, a todas as presentes e tamén as nosas ponentes. Así que agora, para comezar xa con estas xornadas, doulle a palabra a Ana Neira Pena, que é a directora da Oficina para a Igualdade da Universidade da Coruña. Agora? Agora sí. Vale. Problema meu, entón. Pois nada, bo día a todas as presentes. Eu vou ir ao grao, vou empezar xa a entrar en materia, pero si quixera, antes que nada,
agradecer a todas as persoas inscritas que mostran interese por esta actividade, que, bueno, pues, con ilusión e tamén con convencimento de que é necesaria, vimos facendo xa, como comentaban as compañeiras, dende hai 3 anos. Por suposto, pois, dar as grazas ás relatoras que nos acompañan este ano, que, como comentaba a vicerreitora de Igualdade da UDC, pois van abordar esta problemática dende perspectivas diversas e complementarias, non?